Arestora está aquí connosco para falarnos de Castelao, un referente na política e cultura galega, un persoeiro con letras maiúsculas que loitou por Galiza e pola súa autonomía, un escritor concienciado e comprometido coa problemática desta terra. Francisco e Castelao, unidos hoxe pola palabra e pola historia desta nación. Grazas, Francisco Rodríguez, por aceptar o noso convite e achegarnos máis á figura exemplar de Daniel Rodríguez Castelao. Eu comezarei por dicervos que, por se alguén non sabe, que seguramente o sabedes todos, que este ano, 2011, pois coincide que son os 125 anos do nacemento de Castelao, non? Unha efeméride que, desgraciadamente, vai ter como resposta no mundo da administración autonómica, no mundo da cultura oficial, o silencio, non? O significado deste silencio é intencionado, e ni máis ni menos que a ocultación de algo que ten moito valor para o noso país e que tería tamén moito valor para outros, de nós, desde o punto de vista gubernativo e institucional, estarmos á altura das circunstancias. Pero xa comeza a ser na Galiza un costume, unha práctica, esta de os silencios cando hai grandes fitos que teñen que ver coa nosa historia cultural, a nosa historia artística ou a nosa historia política. Seguir máis longe, vimos de rematar hai pouco, un ano, 2010, onde se cumpriron 125 anos da morte de Rosalía de Castro. E parece que este suceso, este evento, solamente preocupou a un sector da sociedade galega que máis ou menos coincide co campo ideolóxico, cultural e político que abrangue o nacionalismo. Houbo unha movilización popular, de exaltación da figura de Rosalía, é unha figura aínda hoxe distante de ser conhecida e reconhecida polo povo galego en toda a súa dimensión. Por lo tanto, esta tendencia algo terá que ver con o mundo no que vivimos, esta tendencia á ocultación e ao silencio. E é unha tendencia que ten moito que ver con un momento onde o proceso globalizador está moitísimo máis agudizado e moito máis afortalado que hai, por exemplo, 25 ou 20 anos ou 15 anos. Se hai 25 ou 30 anos a Galiza tiña necesidade aqueles que estaban por unha idea de España excluinte ou unha idea de España aparentemente plural, pero hegemónicamente española, tiñan que recorrer e recorrían a manipulación das figuras básicas da cultura ou da política galega, como no caso de Castelao. Agora, como norma, vai ser esta, porque eles, xa con descaro total, como actúan con descaro moitos ordes da vida, teñen claro que o importante é a destrucción pura e simple, cavar unha fosa maior de falta de conciencia no povo galego e de autoestima no povo galego. E esta é a opción políticamente preferente. Por lo tanto, do que se trata, pura e simplemente, é de desnacionalizar máis o país, de asimilar todo o galego a unha conciencia de españolidade que pasa por ocultarnos e negarnos, e, en todo caso, facer a realidade galega o máis residual posible. E, de feito, el, como derrotado, pasou unha experiencia moi triste ao final de toda a súa vida e prácticamente durante o alzamento militar, a guerra civil e o exilio. Pero toda esa xente tiña unha esperanza diáfana de que o mundo iba a desembocar nun mundo de liberdade e que xa había un mundo de liberdade, había espazo e lugar para os países como Galiza. E nós estamos agora con instrumentos mellores, pero en un momento onde a credulidade sobre un futuro certo é moito máis incerta. Vaya ao paradoxo. E iso crea unha confusión, un desánimo e un individualismo moito maior. E incluso unha derrota, ainda que se vive individualmente e esperanzada, de forma esperanzada, que, bueno, ten uns tintes un pouquiño máis sombríos, non? Pois ben, este home que pasa por todas estas experiencias, a mí gustaríamos decirvos que como artista levaba xa en sí mismo tamén algo moi importante, que era a tendencia á política, e a arte neste aspecto tamén servía a conciencia social e a necesidade de cambiar o país,
porque era un home moi identificado, tremendamente identificado co seu povo, e en especial a representación do seu povo máis genuína, que eran as clases populares. Por iso, a non lle foi difícil pasar de ter preocupacións políticas dentro do Habano bipartito español da transición internacional do XX, onde militaba o seu pai no Partido Conservador, e meterse co cacique, que era un cacique do Partido Liberal, a ser, despois xa agrarista, con todos os movimentos de loita contra os foros, a acabar sendo nacionalista, que era a completude política dun home que teña conciencia das clases populares en Galiza, e ao mesmo tempo acaba descubrindo que, claro, o problema é un problema nacional per se, como despois vamos a explicar. Por unha última cuestión, e non nos caiba a menor dúbida de que vai ser moito máis difícil, e ele non o decía así, ele o decía tendo en conta de que ainda o galego era un idioma ultramayoritario, e do punto de vista empírico abafante, decía, se aínda somos galegos é por obra e gracia do idioma. Quen dúbida agora que se perdemos o galego, a conciencia de sermos galegos vai ser moito máis difícil de manter. É que iso é casi de amecedade, non? E por iso os nosos enemigos saben ben que hai que residualizar o galego, diminuílo, facelo retroceder para que os seus proxectos políticos podan ir máis facilmente adiante. Un señor sin idioma polo medio, unha sociedade sin idioma polo medio, é menos sociedade distinta que se o ten, e é menos sociedade consciente de cal é a súa realidade que se o ten. Bueno, entón, este efecto Castelao tiña o claro, a pesar de que non, volvo a repetir, non vivía esa cuestión como vivimos nos hoxe. Igual que define e denuncia perfectamente como foi todo o proceso político represivo e prohibicionista ao longo da historia, con ese célebre texto que penso que é admirável, é moi actual e que sigue estando, bueno, que a España que a mí non desiste da súa aplicación, que é o seguinte, e diríalles máis: prohibíxedes o galego nas escolas para producir no espírito dos nosos rapaces un complexo de inferioridade, facéndoles creer que falar galego era falar mal e que falar castelán era falar ben. Expulsáxedes o galego das igrexas, facendo que os representantes de Cristo explicaran o evanxeo no idioma oficial que o povo non falaba nin comprendía ben. Refugáxedes o galego ante os tribunais de xusticia e chegáxedes a castelanizar barbaramente as toponimias galegas. Ainda estamos acabando esta batalla con un certo éxito. 30 anos para unha batalla así, non? Con legalidade prescriptiva a favor. E de que vos valeu? Porque despois de máis de 4 séculos de política civilista exercida con toda a riqueza de astucias e violencias, o noso idioma estabilo. Só despois uns imperialistas fracasados, non? Combateu algo que hoxe está na conciencia popular tremendamente agudizado, con unha dialéctica máis complicada, a idea de que, home, isto do galego non vale para emigrar, non vale para andar polo mundo, non? Entón, vinculábase directamente ao español, non? Había que aprender español para ir polo mundo. Agora sabedes que con estes novos modelos vincúlase tamén ao inglés, non? Co cal xa o disparate é fenomenal. Perdese diñeiro, espazo, tempo en un aprendizado para unha poboación que non vai facer nunca uso deso, e se algún vez o fai terá que empezar desde cero, porque non lle valeu de nada as horas de horario escolar dedicadas a semellante lindeza, non? E así sucesivamente. Quero dicer que todo o que Castelao definiu ou denunciou hoxe está moi actuante, e creo que unha boa guía para que nos podamos clarificar máis facendo os matices da actualización. Como valoramos nós o noso propio esforzo como povo. E claro, é lamentable que a mellor obra artística que hai desde o punto de vista plástico en Galiza, do punto de vista histórico, esteña soterrado en socháns fallados, caixós, empezando pola estadesca Santa Casa de aquí, é moito. E que valemos a ser 25 anos que se abra o Gallás e que non se poña o Gallás a disposición dunha magna exposición de toda a obra pictórica de Castelao. E non somente que non haxa intención de facelo, sino que ademais se ten a intención contraria. Ou que se vaya a aumentar o espacio do Museo de Pontevedra e xa te advirten, xa sei, non, pero bueno, vamos a aumentar o espacio para Castelao, pero non hai espacio para todo. Claro, cando se alguén ven a Galicia por motivos artísticos e ve isto, queda pasmado.
porque isto é comparável a calquera artista expresionista alemán. Eu vi unha exposición de Gross en Madrid, que nin en abundancia nin en valor é superior a isto. O diario de Castelao sobre o mundo artístico europeo en 1921, bueno, é espectacular. Eso, se estuviéramos un país normal, eso sería materia de estudo, de discusión e de debate das facultades de las artes. Pero aquí isto estará inspirando calquer mamarrachada que fará os rapaces máis ignorantes, aínda e, sobre todo, máis celebrados. Porque unha vez que ti coñeces a túa tradición é moi fácil romper con ela, pero rompes con conciencia de que o estás facendo. Pero claro, romper con algo sin coñecelo é demasiado. E claro, o mellor sería poder ver todo isto. Ou cando está tirado un cuadro tan espectacular como este, e despois de 40 anos de autonomía, claro, e despois de ter pasado a Argentina polas miserias que pasou, aínda non houve ninguén que fora capaz nin de traerlo e que se empezase a pensar en algo posible como este, que está tirado pois nun departamento do centro de Galicia de Buenos Aires, e ali dándolle importancia como se tuveran pois unha lámina de topacho, algo similar, a derradeira elección de mestre. Bueno, aquí tedes o Castelao, que ainda era chucalleiro, pero sempre ten un sentido crítico. Cando ainda tiña, pois eso, 16 anos, a procesión, sí, porque vamos a ver, isto é de 1909, a natureza é increíble, non? Porque isto é unha estilización e ao mesmo tempo dalle un valor simbólico brutal. A visión da natureza galega autóctona original que cores, non? A máis utiliza todas as técnicas este señor. Bueno, ya de o vento mareiro. O Paraño, esa bustez con esa vida aí recoleta allí ao fondo, no das piñas. Isto está no Museo de Pontevedra ali malamente colocado con 50 cosas alrededor, e pois teñen uns cuadros deses en España, todos menos cuadros de Felipe. E pois te reconocen, mas non, aquí todas as visitas que tenemos de fuera todas vienen por Castelao,